A conselleira do Medio Rural e do Mar, Rosa Quintana, recibiu esta tarde no Palacio de Congresos e Exposicións de Galicia o selo de ouro á calidade medioambiental, outorgado pola Asociación Nacional de Empresas Distribuidoras de Electrodomésticos, polo labor que desenvolve o seu departamento na prevención e defensa contra os incendios forestais de Galicia. A conselleira agradeceu o premio en nome de todo o dispositivo de loita contra incendios de Galicia, posto que, segundo dixo, son os verdadeiros protagonistas e os que día a día se xogan a vida traballando contra o lume para salvagardar o noso patrimonio. Rosa Quintana destacou unha vez máis o esforzo e dedicación de todo o dispositivo, así como da propia cidadanía, non só na defensa do monte galego, senón tamén na conservación e prevención do mesmo. A Asociación Nacional de Empresas Distribuidoras de Electrodomésticos aglutina as empresas do sector co fin de afrontar de maneira conxunta e colexiada os retos que para o pequeno comercio supón a competencia cos grandes e medianas superficies, o cumprimento da normativa en materia de residuos eléctricos e electrónicos e exercer como interlocutor coas administracións para a defensa dos intereses comuns. Na actualidade, Aden suma un total de 712 establecementos, dos cales 603 están ubicados na nosa comunidade e o resto distribuídos por Asturias, Castela e León, A Rioxa, País Vasco e Navarra.